Bueno, moi bons días a todos e a todas. Gracias, señores conselleiros e demais autoridades por estar hoxe aquí, e a todos os meus compañeiros do CESGA e do CRA, e a todos os presentes que estades aquí. Estou moi contenta de estar aquí por presentar públicamente este proxecto que para o centro que eu dirixo, o Cravo Queixón Vedra, representa un gran paso, un enorme reto e un avance máis que considerable. E ao mesmo tempo tamén o é para todo o sistema educativo galego, porque creemos firmemente dentro do centro que o que se fai nun centro educativo público, traballo ben feito en equipo, sexan mestres, sexan administrativos, directores xerais, conselleiros, pois repercute ao fin e ao cabo nos nosos alumnos e alumnas e mellora o seu futuro e co seu futuro noso. Cando a un mestre ou unha mestra como a min se lle xudica como destino profesional un centro rural agrupado, un CRA, o primeiro que se che pasa pola cabeza é que vas a topar ali. Porque os CRA somos uns grandes descoñecidos. Ninguén sabe ben como funcionamos, como nos organizamos ou de que xeito traballamos. Ninguén se explica como somos capaces de facer funcionar así escolas separadas entre 10, 20, 30 kilómetros, con nenos de distintas idades entre 3 e 7 anos en cada aula, con mestres que solamente nos reunimos un día á semana. É algo entre máxico e aterrador. En Margantes somos centros pioneiros en innovación educativa, que acadamos varios premios, realizamos grandes proxectos empregando o encerado digital interactivo e nos que xorden ideas maravillosas como a que hoxe nos ocupa. E inda que conservamos a esencia da educación en familia das antigas escolas da aldea, pois está claro que imos máis alá. Cando no curso pasado María José Malmierca, que está aquí sentada, xefa do Departamento de e-Learning do CESGA, nos expuxo a idea de presentarnos a convocatoria de Cloud Computing and Education de HP, donde o claustro dixemos adiante, sen dubidar, pero sin ilusionarnos en que nos foran a escoller a nós. Só 3 centros en todo o mundo serían seleccionados. E nós, centro rural, 91 nenos e nenas, 13 mestres, difícil. Cando recibimos a nova de que nos elixiran, pois todo no centro cambiou. Para os mestres, este proxecto supuxo estar coordinados e comunicados todos os días a pesar da distancia e case en tempo real, compartir fichas, actividades, etc., sen para elo encher o disco duro dos nosos ordenadores, sen ter 2 ou 3 USB, sen ter que recordar ter que levar todo o material á aula todos os días. E para os nosos nenos supuxo a posibilidade de comunicarse con outros rapaces, de levar a escola á casa, de abrirse ao mundo da internet, porque, inda que utilizaban as novas tecnoloxías, nunca se adentraran na rede. E a partir de agora, como dicía Buzz Lightyear de Toy Story, dende o infinito ao máis alá. Non me gustaría rematar a miña intervención sen dar as gracias. Primeiro, aos conselleiros aquí presentes por darnos esta oportunidade, a posibilidade de que este proxecto, que agora é piloto, se poida completar no noso centro e alcanzar as grandes posibilidades, a esperanza e as metas que temos postas nel, por contar con todo o seu apoio para levar a bo porto este proxecto galego, que agora é noso, pero que dentro de pouco supoño que será de todos e todas os galegos nun futuro. A don José Luís Mira Lema, que está aquí sentado tamén con nós, o director xeral de Educación, por ollar a grandeza deste proxecto, a HP, por ver no noso pequeno centro grandes posibilidades, aos concellos polo seu apoio, sobre todo a don Adolfo Gacio, por emocionarse con nós, ilusionarse con nós e volver a ser mestre de novo. A María Malmierca, xefa de Departamento do e-Learning do CESGA, por querer nas nosas posibilidades a facernos grandes. E a Bruno e a Chema, que tamén están aquí sentados por ser o noso pulmón, e a Javier García, director do CESGA, por estar aí, aínda que non o vexamos. Aos mestres do CRA polo seu traballo, polo seu esforzo, pola súa valentía, porque son moi valentes, somos moi valentes. E a outra parte do equipo directivo, a Cruz, por decirme sempre, ti podes facilo. Aos pais e nais que confían no bo facer dos CRAs nas escolas unitarias, ainda non ofrecendo actividades complementarias ou extracolares como ofertan outros centros e facendo encaixes de bolillos para casar a súa vida laboral coa súa vida familiar. E, sobre todo, darlles grazas aos locos baixiños que temos nas nosas aulas, que nos enganchan coa súa curiosidade, co seu atrevemento, coas súas gañas de probar cousas novas, e que de vez en cando fan que os adultos levemos a cabo algunha loucura como esta. E agardamos que non sexa nin a única nin a última. Grazas a todos pola súa colaboración e atención.